Bueno, temos na mesa a Ana Boullón, tamén da Real Academia Galega, que vai a presentar o programa no que participa neste momento Gonzalo Navaza de Toponimia e no participa ela tamén, tanto por parte da Academia como do ILGA, do Instituto da Lingua Galega. Pero como non nos puxéramos de acordo, non sabíamos quen iba a presentar, pois entón eu fago a presentación así máis rápida, non? Gonzalo Navaza é, aparte de membro numerario da Real Academia Galega, é escritor. Dende que era adolescente e facía en vagalume os seus traballiños. Publicaba naquela revista infantil, unha revista preparada para nenos e nenas, naqueles primeiros anos nos que non había nada en galego, e entonces se publicaba esa revista e nos servía casi de libro de texto, non? Pois dende aquela traballa diferentes xéneros. Traballa, por exemplo, a poesía e... Non me vou a parar moito, pero vou decir, por exemplo, un título de poesía que seguro que a xente que non o leu lle vai chamar a atención. Un libro de poesía de versos palindrómicos, que é A Torre da Derrota. Se vos fixades, podese ler da esquerda a dereita ou de dereita a esquerda, non? Pero, por exemplo, en narrativa ten tamén outro libro así que chama a atención, que é Elucidario, un dicionario paródico. Ou ten un libro infantil, Fábulas contadas, ou unha antoloxía e unha edición de obra de Celso Emilio Ferreiro. E, ademais, eu de Gonzalo Navaza diría que é un adorador das letras, non? É un adorador das palabras. Xa o demostrou con isto de Elucidario e con A Torre da Derrota, pero xustamente se dedicou durante bastante tempo a ser director dos dicionarios de Xerais e traballou xustamente no máis vendido de todos os dicionarios, non? No Pequeno Xerais, naquel libro que era tan necesario naquel momento e que houve que facer a toda velocidade, imagínome. A parte deso, é traductor, dende os clásicos juvenís que se publicaron na colección Xabarín de Xerais ata libros como As flores do mal, de Baudelaire. Iba a decir que está aquí como justamente un especialista en toponimia, que tamén volvemos outra vez aos nomes, pero esa parte xa deixo que a presente Ana. Pero respecto a iso, o que teria que decir é que, por exemplo, desde o 1984 colabora co Instituto Geográfico Nacional no traballo de campo para a revisión da toponimia, da cartografía de Galicia, da provincia de Pontevedra, imagínome, Ourense, pero, bueno, traballou por aí. Di que durante 6 anos percorrín toda a provincia de Ourense, boa parte da de Pontevedra, palmo a palmo, preguntándolle a xente polos nomes das aldeas, polos montes, os vales, os ríos, e en 1988 comecei a colaborar coa Comisión de Toponimia. A súa tese de doutoramento versa sobre fototoponimia galega. Foi publicada pola Fundación Barrié. Aí fai un análise dos topónimos do sueste galego procedentes de nomes de plantas. Neste campo tamén traballa e desenvolve a súa actividade na Asociación Galega de Onomástica e tamén na Comisión de Toponimia que me refería antes, que é encargada oficialmente pola Xunta de Galicia de fixar as normas escritas dos topónimos de Galicia. Esperemos que o fagades ben e que non apareza por aí Sanjeo nin cousas desas, non? Ben, e a este respecto leva publicado varios libros, por exemplo, Reboreda, Os camiños da identidade, Fototoponimia galega, que me refería antes, Toponimia de Catoira, O nome dos lugares ou os nomes dos concellos da provincia da Coruña. Ten un par de premios tamén relacionados con ese tema, o Premio de Investigación Losada Diéguez e o Premio Lois Peñanovo. E cando entra xustamente a súa tese trata sobre esta temática, e cando entra na Real Academia Galega en 2022, faino coa lectura do discurso Nomes de persoas na toponimia de Lalín. Así que agora xa vos pasamos a presentación á parte do programa no que el participa, vale? Ana, cando queiras. Moitas gracias. Ben, a conferencia de Gonzalo enmárcase dentro dun programa co Instituto da Lingua Galega para a divulgación dos proxectos que ali levamos, porque Gonzalo é membro colaborador do Instituto da Lingua Galega desde hai moitos anos, concretamente na súa sección de onomástica. A onomástica é un das moitas facetas dos diversos intereses de Gonzalo. Como dixo Pilar,
antes, como foi mencionando Pilar antes, Gonzalo realmente é un polígrafo, como era Sarmiento tamén. E creo que a comparación non é nada descamiñada. Pero dentro dos seus moitos intereses, a onomástica é a súa paixón, como el ten dito moitas veces, porque na onomástica conxúgase a súa querencia pola terra e pola lingua, porque a toponimia en concreto é o estudo dos nomes dos lugares. El formou parte, como xa dixo Pilar, da Comisión de Toponimia da Xunta de Galicia e sigue sendo parte do Seminario de Onomástica da Real Academia, que é quen ten agora o encargo da Xunta de fixar as formas estándares e, bueno, neso estamos revisando aí. Despois, tamén forma parte do equipo que estamos traballando tamén na sede do Instituto e da Real Academia Galega. Estamos realizando un dicionario dos apelidos galegos, nun equipo integrado tamén por Antón Palacio e Luz Méndez, e dentro do Instituto forma parte dun proxecto de investigación que se chama Toponomasticon Hispaniae, que vos convido a todos a entrar na rede e consultar aí os topónimos, porque xa hai mostras de estudos toponímicos de todos os lugares da Península Ibérica. Finalmente, pois soamente quero citar, ponderar o estudio da fitotoponimia galega que dixo antes tamén Pilar, porque é un verdadeiro tratado de fitotoponimia que agora no toponomástico estamos usando a nivel de toda a península, porque constitúe un estudio modélico de como se debe enfrontar o estudio da toponimia. Entón, hoxe Gonzalo vai nos falar un pouco do papel que tivo no ILGA, na Academia, sobre a toponimia, os procesos de estandarización, de estudio, creo que é para todos un privilexio telo aquí para que nos fale destas cuestións. Nada máis. Despois desta presentación, tanta xente, dan ganas de escapar. Bueno, efectivamente, veño a falar de toponimia. Vou facer unha especie de introducción, un pouco de carácter xeral, e logo abrimos un coloquio por se a xente ten interese en alguna cousa concreta, en algún topónimo concreto, porque que senón eu teño a sensación de que cada vez que falo de toponimia repito sempre as mesmas cousas cando falo de... E con moita frecuencia a xente interesanlles máis, a mellor, topónimos concretos dos que poidamos dar resposta, darémola, aproveitando que tamén están aquí, e das que non, porque moitos topónimos son irremisiblemente opacos. Eu creo que era o profesor Pil, Joseph Pil, un dos filólogos alemáns que máis importancia tivo nos estudos filolóxicos, bueno, os estudos relativos á toponimia galega e portuguesa, consideraba que aproximadamente un 10% el falaba dos topónimos da toponimia dos núcleos de poboación, non todo o conxunto, incluídos os microtopónimos, pero calculaba que, nalgúns casos, ata un 10% dos topónimos van ser escuros, e non temos información suficiente. E aínda dentro dos que se considera que non son escuros, nin completamente opacos, non é o mesmo o grau de certeza que temos acerca dun topónimo que naceu en latín ou xa en galego que non o que podemos saber acerca dun topónimo prerromano. De maneira que hai diferentes graus de coñecemento da propia toponimia. Bueno, cada vez que falo de toponimia, o primeiro que quero comentar, o toponimia galega, o primeiro que quero comentar é a enorme riqueza do patrimonio toponímico galego, que isto mellor a xente non é consciente. Hai moi poucos lugares no planeta onde unha área relativamente extensa de 30.000 km cuadrados teña semellante densidade toponímica. Bueno, cando falo da riqueza parece que estou falando de densidade. Non é só
moita densidade toponímica, non é só moitos topónimos, senón tamén moi variada e fundamentalmente moita dela moi antiga. É dicir, hai unha proporción de topónimos de orixe prerromana, deses que antes que comentei, que son opacos, pois que efectivamente son topónimos milenarios, e contanse por centos. É dicir que, porque a toponimia é unha especie de depósito onde se vai acumulando. Hai unha definición que circula por aí que di que a toponimia é a concreción lingüística da relación de un pobo coa súa paisaxe ao longo do tempo, de maneira que a toponimia vai conservando trazos das diferentes épocas históricas. Un lugar que se chama... Eu con frecuencia, ao falar da toponimia urbana, estou estudando cosas, pero, bueno, xa digo, ás veces queixome de que moita xente que é consciente do valor patrimonial da toponimia en xeral, en cambio, dentro da chamada toponimia urbana, os nomes das rúas, hai moita tendencia a pensar que os nomes das rúas son unha especie de panteón de xente ilustre e úsase moito, ás veces de maneira inconsciente, isto que chaman toponimia conmemorativa e honorífica. Hai uns anos nun congreso que organizou a Agón en Pontevedra, trouxemos o director de unha sección de Nacións Unidas, o grupo de expertos de Nacións Unidas para os nomes xeográficos, fómolo recoller ao aeroporto e cando no taxi que viña con un plan, deronlle un plano da cidade de Santiago, simplemente mirando os nomes das rúas, xa nos dixo, vese claramente onde está a cidade histórica e onde está o desarrollismo amnésico. Dixo el, simplemente amnésico no sentido de que non conserva a memoria da realidade da xeografía. Esa é unha preocupación que temos os que nos dedicamos a isto, porque con moita frecuencia a sociedade urbana tende a pensar que o mundo rural carece de historia e a medida que van ensanchando esas cidades impoñen a súa nova denominación aos lugares que van ocupando como se fosen lugares que non tiñan historia previa. Bueno, estaba falando, xa digo, da riqueza patrimonial extraordinaria, xa digo, non é só números, sino tamén variedade e antigüidade. Os factores que contribúen a crear esta riqueza patrimonial na toponimia dun territorio, todos os que favorecen esa riqueza conflúen na xeografía, conflúen no noso territorio. O asentamento continuado da poboación ao longo do tempo, sin despoboamentos e repoboamentos posteriores. A orografía irregular, a dispersión da poboación e, fundamentalmente, a fragmentación da propiedade. O minifundismo, que para moitas cousas é percibido como unha eiva, para a riqueza toponímica, pois é un factor de multiplicación dos nomes de lugar. Xa digo que temos, e de maneira indirecta, esa variedade toponímica afecta tamén a denominación da xente, porque, como é sabido, parte dos apelidos son apelidos de orixe toponímica. Hai tres tipos de apelidos, uns son sobrenomes, palabras de uso común que pasaron a consolidarse como nomes propios aplicados a xente, alcumes ou que fose. Outros son patronímicos, formados a partir do proxenitor inicialmente, e o terceiro, o que dá a variedade dos apelidos galegos, son toponímicos. Os apelidos toponímicos, ademais, teñen esa, así como decir, son a chave que vinculan a un individuo con un lugar xeográfico concreto. Claro que é certo que quen se apelida Castro e hai 800 lugares en Galicia chamados Castro, pois pode proceder de calquera deses. Pero quen se chama Navaza e hai unha única aldea no país que se chame así, pois leva no seu nome a marca de orixe, a etiqueta da procedencia. Bueno, xa digo que non quero estenderme moito nesta introducción. Falaba Ana de o proceso de restauración da toponimia tradicional. Desde o século XVI a toponimia galega foi obxecto de un tratamento, foi deturpada, foi alterada pola pretensión de escribir coas normas dunha lingua nomes de lugar que eran de outra lingua.
Porque moitas veces falase de castelanización, ás veces nin sequera é castelanización, é desgaleguización, porque que un Soutelo pasen a chamarlle Sotelo, realmente non o castelanizan, simplemente retiranlle trazos máis singulares que caracterizan o topónimo como galego, é dicir que, bueno, cando chegou a transición e se iniciou o período autonómico, pois viuse a necesidade de resolver todo este problema e por unha inmensa fortuna non se sabe moi ben como se conseguiu, porque a competencia en materia toponímica no resto do Estado é competencia municipal. E, ademais, a legislación levaba cara aí a que esa competencia fose dos concellos. Pero eu creo que por habilidade dos funcionarios naquel momento, especialmente por García Cotarelo, que era daquela o secretario xeral técnico da Consellería de Presidencia, decidiu que, en vez de, porque xa había concellos, unha vez iniciada a transición, había concellos que iniciaron a recuperación da forma tradicional galega. Creo que o primeiro foi o de Pontedeume, pero tivo que someterse a un proceso que era un proceso de cambio de nome que duraba non sei canto tempo, e aquí fixéronos de modo que non era un cambio de nome, senón unha simple acomodación dos nomes de lugar ás normas da lingua en que foron creados. Entón, mediante esa especie bueno, é outra denominación da cuestión, pois conseguiuse que se centralizase a revisión, é dicir, que non fose. Bueno, e ademais, supoño que hai xente que lembrará que había concellos, ou máis ben, eran alcaldes, o problema non era tanto Ponteareas como o señor alcalde de Ponteareas, digamos. É dicir, pero había localidades que eran problemáticas porque había xente que defendía a conservación da forma que viña usándose en castelán. Os criterios aí que se usaron, polo tanto, primeiro, o feito de poder traballar con toda a toponimia permitiu usar criterios uniformes para toda a toponimia e non entrar en contradicións. Bueno, eses criterios son fundamentalmente, vou resumir, cando un topónimo coincide cunha voz común, unha palabra do léxico común, entón escríbese conforme as normas da lingua común. Os topónimos que non coinciden con palabras de uso común, é dicir, que son topónimos opacos, pois entón aí, por decirlo así, entraron en xogo dous criterios. Un deles é o criterio etimolóxico, sobre todo no respecto a Bs e Vs, este tipo de, vamos, a cuestión meramente ortográfica. Aí seguiuse, por un lado, xa digo, tense presente o criterio etimolóxico, se etimolóxicamente tiña un B, pois tendemos a escribilo con B, se era con V, ou se tiña H, ese tipo de cousas, pero tamén se considerou, cando é un topónimo opaco, que non ten correspondencia en lingua común, e consolidou unha grafía tradicional, aínda que non sexa a etimolóxica, se non é por interferencia do castelán, conservouse. Mantivos, é dicir, os que nos dedicamos a isto sabemos que Tribes ven do nome dunha antiga etnia que residía ali nas proximidades do Sil, que eran os tíburos. Sábese que teria que ser con B, pero consolidouse Tribes con V desde a Idade Media e deixámoslo quedar e non foi problemático. Antes de iniciarse este proceso de restauración da toponimia, había diferentes criterios. Por exemplo, quen coñeza, deixaba o camando, quen coñeza o... pensei que me dicías... O que se quería dicir era que se podes poñer un exemplo, seguimos se mellor. Ben, e se alguén quere... Como este de Tribes, por exemplo. Claro, sí. Bueno, sí, sucedía con Tribes, ou outro exemplo que afecta a outro criterio, que é distinto. No ano 77 publicouse unha recompilación de traballos de Moralejo Laso titulada Toponimia gallego-leonesa. Foi un auténtico bestseller naqueles anos que se reeditou sucesivamente. Moralejo, por exemplo, era máis partidario dos criterios etimolóxicos a ultranza. El defendía, por exemplo, o grove primeiro con B, porque era a grafía etimolóxica, e logo restaurarlle o que se chama deglutinación do artigo. O grove originariamente era o cobre, e ese O formaba parte da palabra. No paso dos séculos a xente interpretou que ese O era o artigo e separoullo. Bueno, pois, o que a xente opina acerca das palabras, ao final, forma parte tamén da historia das palabras, de maneira que
esta cousa de deglutinación dunha cousa inicial por confundila co artigo, pasan moitas linguas, é un fenómeno propio do galego, se en galego dicimos bispo e non o bispo, é pola mesma razón pola cal escribimos o grobe separado. É dicir, os criterios ás veces variaban. Decía que prefiro que a xente pregunte, pero vou comentar aínda outra cousa máis, porque a toponimia sempre suscitou o interese da xente, e a xente sempre interesou a toponimia. Hoxe, as ciencias lingüísticas dispoñen de métodos rigorosos de estudo da historia das palabras, pero o interese pola etimoloxía e a explicación dos topónimos ven desde moito antes da propia aparición dunha ciencia etimolóxica que naceu no século XIX. Existía toda unha tradición de séculos da chamada arte etimolóxica. Considerábase unha arte, unha especie de disciplina, é dicir, das etimoloxías de Isidoro de Sevilla, que eran aquelas cousas de cadáver, de onde ven esa palabra? Ca, de caro carinis, carne, da, o participio do verbo dare, data, verminibus, carne dada aos vermes. A palabra non ven de aí, pero, como se di, non é vero, ma ben trovato. Pois, esa tendencia sempre estivo moi presente, e hai moitas etimoloxías tradicionais, que veñen de antigo, desta etimoloxía, desta arte etimolóxica que sobreviven hoxe en día. Esta cousa de que Compostela é un campus estela forma parte desa tradición. O procedimento habitual desta arte etimolóxica precientífica era cóllese a palabra, cando a palabra é opaca, partes en pedaciños e asóciaselle a cada pedaciño un significado. Algúnas son populares, eu que son de Lalín, a nós na propia escola decíanos Lalín, la de lana e lin de lino. Parecía que funcionaba. Ahora eu vivo en Gondomar, por exemplo, ali os veciños de Nigrán din que o nome de Nigrán ven de que houve un ano que houve unhas colleitas horribles e non quedou ni gran. Pero é curioso que interveña aí o castelán polo medio. Eu caseime en Maside, e en Maside tamén había tradición de que o nome de Maside viña de que un general romano, non lle valía un romano calquera, viña con os seus soldados, querían xa viñan cansos, querían asentar en non sei que sitio, e vai outro e dille, no, más, ide. Pero non deixa de ser interesante. Por que más en castellano, igual que o ni, de ni gran, son topónimos seguramente recentes, onde o castelán xa ten esa función é percibido como unha lingua que pode instaurar novas realidades, divinas palabras. Este era o procedimento tradicional. Está vivo en moitas. O de Compostela, por exemplo, que ainda hai xente que cree que Compostela ven de campus estela, e que resulta que a palabra estrela nas linguas peninsulares en latín era stella, efectivamente, pero nas linguas peninsulares colleu un R polo medio por interferencia da palabra astro, de maneira que se o nome da cidade viñese de aí sería Compostrela ou Campostrela ou outra cousa, pero non esa. Pero moitas destas arraigan, volvense e difúndense, algunhas moitas destas etimoloxías reprodúcense, por exemplo, en forma de imaxe na heráldica. Hai moitos blasóns familiares, o que chaman os blasóns parlantes, onde o que se nos expón realmente é unha etimoloxía dun apelido. Se alguén coñece unha parroquia que hai nas aforas de Lugo que se chama Bolaño, sabe que hai unha lenda na propia cidade de Lugo de que sitiaban a cidade, estaba dentro un tal Bolaño defendendo os sitiados, e para que os sitiadores viran que lle sobraban as vituallas, lanzou un bolo de pan e máis un año, para que viran que lle sobraban. Pero curiosamente, xente procedente de aí, no que chamaban daquela Campus Galaic e hoxe Terra de Campos en Valladolid, crearon unha nova localidade da orde de Calatrava que se chamaba Bolaños de Campos. E eses de Bolaños de Campos, pola propia orde de Calatrava, 200 anos despois, fundaron en plena Mancha, na provincia de Ciudad Real, un lugar que se chama Bolaños de Calatrava. E un chega ali, entrando na cidade, e ve o rótulo da cidade co escudo,
e ten un bolo, e ten un año, porque continúan mantendo como emblema da palabra a etimoloxía histórica, que era unha etimoloxía que naceu en galego, porque só desde o galego pode fragmentarse bolaño como un bolo e un año. E este tipo de cousas, eu ás veces comento como unha das primeiras creacións da lingua galega, maniféstase de modo gráfico antes de que empezase a usarse como lingua escrita o galego. No século XII, na historia compostelana, xa se consolida a vieira como símbolo da peregrinación. E digo, pois, que ese símbolo, que esa imaxe funcione como símbolo dos camiñantes é unha imaxe que nace en lingua galega. E xa digo, porque só en lingua galega o derivado de Veneria, ou de Venus, que é o nome da cuncha, e o derivado de vía, é dicir, o latín Veneria e o latín viaria, dan o mesmo resultado, vieira. De maneira que é a concha de Venus, a xente pode lembrar o cadro de Botticelli, a Simonetta Vespucci en riba dunha vieira, ou é derivado de Venus, é derivado de camiño. É unha creación da lingua galega antes de que a lingua galega empezase a utilizarse por escrito. Bueno, un último comentario, e xa facemos o polo. O último que quería facer é que, eso ten que ver ca psicología humana, canto máis peregrina ou disparatada é unha explicación dun topónimo, máis circula. E máis se difunde. Ou canto máis contradiga o sentido común. E isto é unha curiosidade. Por exemplo, ainda hai pouco volvín ver a nós, hai moitos anos na facultade, contábanos a Praza do Toural, non sei se alguén ouviu falar disto. A Praza do Toural, como houve un tempo que foi Praza da Leña, non é do Toural, tiña que ser do Toral. E Toural é un hipergaleguismo, primeiro, os hipergaleguismos, que sí que os hai, son cousa moi recente. Antes a xente non se cedían esas cousas. Pero hai un montón, especialmente esta cidade, hai un montón de documentación escrita onde se ve que era Praza do Toural durante séculos. Nunca houve tal... Pero funciona moito esta coisa. Canto máis rara é unha explicación, a xente gusta, porque parece que quen domina un secreto que oculta a palabra. Porque antes comentaba, cando falei da arte etimolóxica, esta arte da etimoloxía precientífica, é que en realidade o que pretendía esa disciplina era buscar que esconden as palabras que revela a íntima esencia da realidade que designan. É dicir, como se as palabras tivesen... este é un nominalismo máxico ou algo así. As palabras conteñen os segredos que a propia cousa non nos dá. Bueno, eu creo que, non sei se xa me excedín, pero casi prefiro. Se alguén quere preguntar algún topónimo concreto, porque tirando do fío, uns veume ahora a cabeza, por exemplo, outro destes que tamén se difundían moito, que era o nome do Mesón do Vento. Creo que é o propio Moralejo Laso quen di, ao mellor non é do vento meteorolóxico e é de un individuo chamado así. Sí, pero un individuo chamado así que era un portugués, porque en Galicia o nome Benedicto dá como resultado Bieito. En algúns sitios outras formas distintas, pero a habitual é Bieito, e tamén no norte de Portugal, de maneira que se fose un individuo chamado Vento, sería un portugués. De maneira que, pois non, o vento que aparece aí é un vento con V, non ten nada que ver co nome Benedicto, non só ese, sino outros moitos. Eu pensaba que era o vento meteorolóxico, ata que descubrín que unha casa do vento é o nome de un establecemento que tiña licenza para vender produtos procedentes de outras jurisdiccións. Tiña que pagar unha cousa que se chamaba alcabalas del viento. Esa palabra, ese vento, asóciase, é unha especie de forma masculina de venda, tal vez a mellor difundida desde o castelán, porque hai ventorro e ventorrillo. Entre os castelanismos máis consolidados na toponimia galega, moitos deles teñen que ver coas vereas reais, os camiños reais, porque moitos os propios ventorrillos e as casillas dos peóns, dos legoeiros que ven de legua e non de legón,
Porque ás veces, sí, eran os que se encargaban, cada legua tiña unha xente que se encargaba de cuidar os camiños. Pois, ahora sí, xa que non sei por que viña. Polo de Vento e Ventorrillo, estes son castelanismos. Bueno, se alguén ten algunha curiosidade que preguntar... Pois podo comentar o da Coruña. E antes falei da importancia, que non sei se foi aquí ou foi... Dispoñemos, antes falei da riqueza toponímica que temos, pero que tamén é unha riqueza, a enorme documentación de que dispoñemos desde hai máis de 1000 anos. De mosteiros como Samos, Celanova ou Sobrado, temos documentación milenaria, máis que milenaria, e non digamos, é dicir, que hai poucos territorios na península que dispoñan de tanta documentación antiga como temos nós. Para coñecer en serio un topónimo, o primeiro que temos que facer é establecerlle o historial de registros escritos. Entre outras cosas, porque ás veces topónimos que parece que son antiquísimos son máis recentes. Ou ás veces hai topónimos exóticos. Antes comentaba na entrevista esta que me fixeron os da radio de aquí, máis ou menos todo o mundo coñece estes nomes que lle deron no século XX, nomes festivos, as casas baratas creadas durante o franquismo. As dos anos 50, cando era a Guerra de Corea, moitas delas chamanlles Corea, porque supostamente eran sitios conflictivos ou de poboación de aluvión. As dos 60, moitas chamanse de Katanga, pola Guerra do Congo. Xa nos 70, esas bichitas que veñen de unha película Wichita, Ciudad Sin Ley, non sei se ten oído, bueno, pero este tipo de aproveitar topónimos exóticos cargados de connotacións de diferente tipo ven desde tempos máis antigos. Topónimos galegos chamados as Alpujarras, que directamente, non é un topónimo histórico daqui, é un eco do topónimo granadino. Pois moitos destes documentanse xa no século XVII. E agora eu comento un destes que non se sabía. En varios sitios de Galicia hai lugares chamados Agoleta. Agoleta. Ás veces un topónimo presentaba problemas. Se en Galicia hai lugares chamados Agoleta e en Castela tamén se chaman Agoleta, algún problema hai aí. É dicir, desde o punto de vista meramente fonético. Porque se ten un L intervocálico en castelán, en galego debería desaparecer. E se ten un L en galego, en castelán debería ser un L. Ou entón non é moi antigo. Pois é isto, non é moi antigo. O mesmo pasa cos vianas, que eran un enigma. Hai vianas en diferentes puntos da península, pero se en Navarra é viana con L intervocálico, é viana tamén no medio de Castela, é viana en Portugal e é viana en galego, aí pasa algo raro, porque o normal, se ten un N intervocálico en galego, esperaríamos un ñ en castelán, ou se ten un N en castelán, en galego non debería telo. Cal é a solución? Pois que son topónimos moito máis recentes do que se pensaba. E precisamente dispoñermos de tanta información permítenos saber cando naceron algúns destes topónimos. Un enigma ata hai moi pouco era o nome da Coruña, porque se pensaba que era un topónimo prerromano. E é un bo exemplo de como ás veces dous topónimos idénticos responden a etimoloxías distintas. Porque existe efectivamente na provincia de Burgos un lugar chamado Coruña del Conde, que é continuación dun clásico, a Clunia do tempo dos romanos. Pero resulta que a nosa, ata inicios do século XIII, a localidade chamábase Faro. Entón chega o rei e cambia o nome. Chega o rei, vamos. Cambiou o nome ao rei cando lle concede o que se chama o foro municipal. Un empeza a estudar os nomes dos lugares aos cales lle cambiou o rei o nome no momento de entregar a concesión do foro, e entón ve que en ningún caso usaba topónimos tradicionais. É dicir, usaba topónimos que tiñan algún tipo de connotación positiva porque eran nomes augurais ou nomes que se esperaba que lle desen boa fortuna. Bueno, algúns eran topónimos de repertorio, Salvaterra porque era para atraer poboación, admitían tamén xente perseguida pola xustiza noutros lugares. Ou Viana, é o mesmo. Ou Monforte,
O lugar chamábase O Pino, históricamente, e o rei concede o foro municipal á localidade e ponlle de nome Monforte, xa é un topónimo de repertorio que en Francia xa existían outros, tipo Montfort. Pois este mesmo rei puxo de nome a moitos lugares. Agora que sabemos que son topónimos nacidos no século XIII, pois xa non hai que andarse escornando en buscarlle explicación pensando que eran topónimos prerromanos. É dicir, que antes de atreverse a dar unha explicación etimolóxica acerca dun topónimo, o primeiro que deberíamos facer era establecer iso que digo, o que lle chamo eu o historial de registros escritos, porque ás veces un leva sorpresas. Topónimos que parecen antiquísimos, pois o mellor son de hai pouco tempo. Bueno, a min, se me deixa falar de toponimia, boto aquí 4 horas e non paro. É unha auténtica paixón. A toponimia, antes, bueno, pois entón vou aproveitar para comentar un pequeno detalle. Bueno, sí, e o da Coruña. No, bueno, non, pero era por si alguén me pregunta. De onde tomou o rei este nome? Pois dunha cidade que aparece no Códice Calistino, entre as supostas conquistas de Carlomagno, cando aínda se pensaba que Carlomagno era unha figura importante no que podemos chamar a era xacobea, porque existe unha lenda recollida nun dos libros do Códice Calistino, de que se lle apareceu isto que en vaya polas catedrais francesas, moitas catedrais francesas están cheas de iconografía que representa este milagre, que é a aparición de Santiago Apóstolo a Carlomagno para dicirlle estou enterrado alá, ninguén se lembra de min. Entón, sai Carlomagno con o seu exército e veñen conquistando. Este é o que conta a chamada Historia Turpini, un dos libros que forman o Códice Calistino. Bueno, pois, entre as supostas cidades galegas, cidades importantes, di o texto, que conquistou Carlomagno en Galicia, aparece unha que ninguén identificaba no século XII, unha Crunia. Grazas ao libro de Anguita Jaén, un estudo rigoroso da toponimia do Códice Calistino, e outras fontes, podes chegar á conclusión de que ese Crunia que aparece no Códice Calistino é un lapsus calami por Cauria, porque naquel momento a Igrexa compostelá tiña interese sobre a Igrexa de Coria. Non só tiña interese, é que tanto Coria como Ciudad Rodrigo e Plasencia, esas dioceses extremeñas, foron sufragáneas de Santiago ata o século XIX. O que sucede é que cando se realiza a copia definitiva do Códice Calistino, Coria xa estaba asignada a Compostela, entón xa non interesa tanto ese topónimo e así se desliza ese lapsus. Entón, cando o rei Afonso o noso, Don Afonso, que chama a ponte na Afonso, deste rei. Na historiografía española chamanlle hoxe Afonso IX porque houbo que meter o Afonso VIII Castelán no medio, alteraron a numeración dos reis. Pois, cando o rei Afonso concede un foro municipal, chamémoslle así, é o inicio da burguesía, este tipo de cousas. É o rei que lle concede dereitos aos individuos que viven nunha vila, nas vilas reguengas inicialmente, logo tamén hai foros de señorío eclesiástico, pero en principio é o rei que inicia esta cousa. Imponlle novos nomes e nunca son nomes tradicionais do lugar, e moito menos microtopónimos. Comento isto porque o nome da Coruña pensábase, na historia da Coruña de Barreiro, por exemplo, trata moi por riba a cuestión do topónimo, pero aí parece que o rei preferiu un microtopónimo dali dos arredores. É que non había ningún microtopónimo dos arredores. É que a cidade de Faro, ou a vila, daquela era unha vila, a vila de Faro está ben documentada na documentación de Sobrado, e sábese que se chamaba Faro, non hai outra realidade. E esa mesma realidade que se chamaba Faro, ven o rei e imponlle outro nome, neste caso tomado dunha fonte literaria. É o mesmo rei que lle puxo o nome a Monforte, o mesmo rei que lle puxo o nome a Salvaterra. Algúnas non prosperaron. A Sarria cambia o nome tamén, cando lle concede o foro, pasa a chamarse Vilanova de Sarria, pois non arraigou ese Vilanova e continuou sendo Sarria. Pero é o que lle pon o nome a Baiona, para que ese porto que previamente se chamaba Irisán, en latín aparece como Erizana, pero si sabemos como era o nome romance. Pretendía que ese porto de Irisán emulase o principal porto europeo do Atlántico no século anterior, que era o porto de Baiona, cando
cando os reis de Aquitania eran tamén os reis de Inglaterra. Entón ponlle un nome que é eco dunha cidade que xa existía. Este era outro problema. As diferentes baionas que hai na península en territorios onde non encaixaban, non podían ser topónimos tradicionais. Hoxe sabemos todos que son topónimos medievais impostos pola monarquía. Foi quen tamén lle puxo o nome a moitos outros. A Xironda, unha parroquia que hai na fronteira, cerca da fronteira con Portugal, que se chamaba tradicionalmente Vilamayor de Trasosmontes. É interesante porque eses Trasosmontes que é todo un territorio, é un corónimo portugués, é un topónimo imposto desde o norte. É dicir, son Trasosmontes, e que montes son? O Lodairo e aqueles montes que hai ao lado do val de Monterrey. É dicir, que non son Trasosmontes visto desde abaixo, é Trasosmontes visto desde o norte. Tamén impuxo o nome ás vianas, que xa comentei, as diferentes vianas, o nome que se lles impón é para vinculalo cos camiños das peregrinacións, porque interpretan que Viana é a da vía, como se fora un adxetivo, o mesmo que comentei antes acerca da vieira. De maneira que hoxe Viana do Bolo queda relativamente fora dos camiños das peregrinacións, pero en tempos do rei, a principios do século XIII, un dos principais camiños que viñan de León cara a Galicia viña pola chamada terra de Reboreda, que é hoxe Viana. Bueno, Paramos logo. sí, a ver, Maca, pesa unha pregunta aí que facer. Dicía que sempre que nos referimos a topónimos, normalmente pensamos en nomes de lugares de terra. Pero eu quería che preguntar, porque teño idea que as leiras das mariscadoras, por exemplo, tamén teñen nomes, ou non. Quería que me respondeses a iso, si non son nomes de terra física, sino tamén no mar. Eu estou dirixindo agora un traballo sobre a talasonimia da Illa de Arousa, e hai máis nomes nas pedras que non velan, como diñan, que non asoman cando baixa a marea, que na propia illa. É dicir, é máis... Non sei se a xente coñece os traballos de Xosé Lois Vilar, dos nomes do mar. O mar está cheo de nomes, e moitos deles, ou con frecuencia, moitos deles eran nomes secretos, coñecidos por unha familia, porque moitas veces son marcas de lugares interesantes de pesca. Pero hai moitísima, efectivamente, hai moita talasonimia, que se chama, moita toponimia no mar. Pero xa que falabas antes das leiras, vou fazer un pequeno comentario acerca, porque antes comentei a fragmentación da propiedade favorece moito a riqueza toponímica. Nós temos moitísima toponimia, entre outras cousas, porque a propiedade era de tamaño moi reducido. Entón, bueno, pois, ás veces a xente di o tesouro que esconderá a microtoponimia. E eu quero comentar, efectivamente, a microtoponimia ten un enorme valor, pero os topónimos realmente interesantes, na maior parte dos casos, son os topónimos que coñece a xente, son os macrotopónimos, os dos núcleos habitados, os máis antigos en xeral, os que máis tenden a sobrevivir, porque unha leira dedicada o nome dunha leira pode cambiar polo cambio de propietario, polo cambio de cultivos, por calquera outra razón, mentres que para que se poña de acordo un fulano de Lugo, un de Ourense, outro de Ribadavia, outro de Tui e outro da Guarda, para cambiarlle o nome a auga que lles pasa por diante, é moito máis complicado. Por eso a hidronimia tende a ser sempre o estrato máis antigo, os nomes dos ríos galegos. Non só iso, sino que ás veces, cando un río de certa importancia ten un nome que é latino ou galego, un pode empezar a sospitar cal sería o nome auténtico antigo. Por exemplo, o nome principal do val que forma a ría de Vigo, o río principal do val de Fragoso, chamase hoxe río Lagares. Hai unha parroquia na beira do Lagares que se chama Sárdoma. Quen coñece a hidronimia prerromana sabe que ese Sárdoma cheira a hidrónimo prerromano. Está emparentado co nome do Sar.
E ese uma, esa terminación que ten, é un aumentativo, que ven sendo así como o Río Grande. Hoxe temos suficiente documentación antiga que nos permite saber que o nome do río era Río Sárdoma, e que a parroquia tomou o nome do río e non ao revés. Entón, con frecuencia, cando damos con algún río de certa importancia, ou algunha realidade, porque tamén sucede o mesmo coa chamada coronimia, os corónimos ou nomes de territorio, tenden a sobrevivir ao longo do tempo. E é unha pena, bueno, comento do río, logo, a ver se non me esquezo, e volvo a esta cousa dos corónimos. Por exemplo, o chamado Río do Porto, o Río Grande, Camariñas, cal sería o nome antigo? A miña sospeita, pois tal vez Cereixo, que están ali as torres do Cereixo, porque Cereixo hai río Cereixa noutros sitios, e tal vez era ese. E digo que tamén pasa cos corónimos ou nomes de territorio. O Pindo, cando hai unha realidade xeográfica que chama moito a atención e que permite singularizar un territorio, é raro que se lle modifique o nome. Hoxe sabemos pola documentación medieval que o Pindo aparece como Pineto, é unha palabra de orixe latina, un colectivo de piñeiros, que raro, non tería un nome anterior. Pois todo ese territorio, aquela zona, chamábase Carnota, pois é moi probable, e hoxe sobrevive no nome do concello de dúas parroquias. Cando hai dúas parroquias que se chaman ou que teñen o mesmo nome, é que seguramente había un corónimo que denominaba toda esa zona. Unha cousa, un desvío para comentar isto de parroquias do mesmo nome. Estamos descubrindo, nos que nos dedicamos á revisión, que por un erro, tal vez un erro tipográfico ou de impresión ou de deseño, como nos nomes das parroquias figura entre paréntese a advocación, hai xente que cree que forma parte do nome da parroquia. E non. Se o sitio se chama Biduído San Pedro, o nome é Biduído. Poñémoslle San Pedro, porque efectivamente hai lugares onde a advocación forma parte do topónimo. Santiago de Compostela. Ás veces sucede que dúas parroquias aparentemente homónimas, e só aparentemente, Bastavales é San Xián de Bastavales, e ao lado está San Salvador de Bastavales, a xente chamalle San Salvador, pero non é Bastavales San Salvador. Comento isto porque agora na Wikipedia en castellano, se un busca un topónimo, non sei por que lles deu por entender que o nome oficial, bueno, primeiro non sei se alguén viu isto, na Wikipedia en castellano usan formas chandreja de queja. Isto ninguén o dixo aquí moitas veces, nin por asomo. Había algún que tiña certa tradición, outros non tiñan máis vida que na lingua escrita, ninguén usaba esas formas. Pois na Wikipedia ten unha recomendación da Real Academia Española do ano, creo que é na ortografía do ano 2003, na ortografía que non a reeditaron, porque xa para eles tamén é problemática, onde recomendan que naqueles casos en que un topónimo galego teña un exónimo en castellano, eles deben utilizar o seu exónimo. Ás veces, entre a xente que formamos parte deste proxecto que se chama Toponomasticum Hispaniae, porque son xente de todas as universidades españolas e portuguesas, ás veces hai polémica acerca desta cousa cos que teñen o castellano como lingua habitual, porque creen que o castellano non ten por que renunciar a esa riqueza. Se para Soutelo tiña Sotelo, por que van a renunciar a ese Sotelo? A mellor legalmente non podemos obligalos, pero que mala educación, porque o castelán tiña moitos exónimos de moitos lugares e renunciou a eles. Ata hai 50 anos, en castellano, dicíase Nuremberga, Maastricht, moitos destes topónimos, hoxe din Nuremberg, din Maastricht, non teñen problema en renunciar ao exónimo de outros, pero en cambio, cando é dunha das linguas do propio Estado, parece que aí que non están dispostos a renunciar. Este tipo de cousas. Bueno, das leiras do mar. Das leiras do mar, non, das leiras é máis da riqueza, pero quería falar das leiras, efectivamente. Na aplicación esa chamada Galicia nomeada, onde se pretende recoller, cartografar e asignarlle unhas coordenadas xeográficas a todos os topónimos que se poidan recoller, de momento que hai aproximadamente o 40 e tantos % do territorio traballado,
superan o medio millón de topónimos os recollidos, é dicir, que, aínda que se mantivese esta mesma proporción, chegaríase a cerca de 1,5 millón. Eu creo que se van superar os 2 millóns, porque nas zonas onde se fixo o traballo de campo, cada vez que se repite o traballo de campo nesas mesmas zonas, sempre se recollen máis topónimos, é dicir, que é enorme a cantidad de topónimos que temos. E, naturalmente, uns topónimos iluminan ou dan información para entendermos outros que aparentemente son escuros, porque os topónimos, salvo algunha rareza, porque ás veces hai topónimos anecdóticos e únicos, os topónimos forman sistema, de maneira que todo topónimo ten outros parentes lingüísticos, ou a motivación, é dicir, a idea que provocou que este sitio se chamase así, esa motivación tamén provocou outros topónimos noutros lugares, de maneira que forma sistema, non é unha rareza toda así. Bueno, acerca do que comentabas, Maca, no mar, efectivamente, non só hai moita riqueza de nomes no mar, sino que, ademais, hai un perigo que, con frecuencia, a diferencia do que sucede en terra, onde é un uso máis tal, a tradición das cartas náuticas e os derroteiros tendeu a consolidar topónimos que non eran tradicionais e que se consolidaron. Se alguén observa, por exemplo, un mapa das CIEs, entre a CIE central e a do sur, ese paso chamase a Porta, e é coñecido como a Porta. Bueno, hoxe moita xente que fai traballo de campo recolleu Freu da Porta. Freu é unha palabra de orixe catalán que significa precisamente un paso, un estreito. Non é tradicional galega, ninguén coñecía esa palabra aquí, pero a forza de vela escrita nas cartas náuticas, hoxe hai xente que fai traballo de campo e recolle esa cousa, Freu da Porta, que di que ás veces hai rarezas, de maneira que non só iso, senón que a talasonimia é moi problemática por este tipo de cousas. Estaba comentando que están recolleuse agora a talasonimia que rodea a Illa da Arousa. Había traballos de campo previos, pero fixérase con mariñeiros do Morrazo ou de outras áreas, pois para os mesmos lugares tiñan outros nomes, porque ás veces sucede máis no mar que en terra. É dicir, que un mesmo lugar responde a diferentes denominacións dependendo de onde proceda a xente que vai ali. Bueno, entramos no dos. A ver, dámonos das preguntas. Quen? En mapas de Galicia antiguos, como pode ser, non sei de que siglo, figura Rianjo. E enfrente non existe Boiro, pon Cima de Vila, que hoxe é un barrio de Boiro. De onde naceu Boiro? E por que é que pasou de Rianjo a Rianxo? Non pasou de Rianjo a Rianxo. O problema é como lemos o que hai ali escrito. É dicir, ali o que pon seguramente é... Bueno, é que non sei de que época é o mapa, pero é probable que sexa o mapa de Ogea do século XVII. Creo. Os mapas que se fixeron a partir de fontes de cartas náuticas na costa non sempre reproducen a localidade máis importante, senón de algunha que viña servindo de referencia desde tempo atrás. É dicir, que eso ás veces... porque pon Cima de Vila e non Boiro. Naquela época, se é como eu sospeito o mapa de Oxea, naquela época Boiro xa era parroquia, na memoria do arcebispado de Santiago, de Jerónimo de Loio, que é unha especie de libro de visitas de todas as parroquias dependentes de Santiago. Boiro xa era parroquia nesa altura. Esta non sei se pon Santa Malla de Boiro, pero non deles pon Santa Eulalia de Buero. De maneira que pretendían, vamos, se aparece Rianjo, ou ben, seguramente aí é unha castelanización, porque tamén quero comentar outro detalle, que durante moito tempo pensouse que algúns iotas da escrita eran continuación de grafías medievais. É
Váleme o exemplo de Rianxo. Había xente de Rianxo, sí, está ben ese illota porque é continuación. Pois non. Unha vez que un se pon a estudar a historia dos rexistros escritos, decátase de que eses iotas, en realidade, son unha acomodación á ortografía do castellano. E máis, ata a modificación da ortografía de 1823 no castelán, o grafema xe, ou X, tamén representaba o noso xe, de maneira que antes desa reforma ortográfica do castellano do século XIX, moitos nomes propios galegos tiñan unha grafía que permitía lelos a galega e a castellana. Foi esa reforma ortográfica a que nos condenou a ese tipo de problemas. Pero xa digo, eu dediqueime a ir facendo de cada unha das parroquias, fíxenos simplemente coas parroquias, vendo con que grafías se representaban estas que teñen hoxe un xe. Hai por aí un artigo que se chama a grafía do fonema perpalatal fricativo xordo en topónimos e apelidos galegos, ten un nome así un pouco tal. E efectivamente moitos destes iotas que un tempo se pensou que eran continuación de formas medievais non o son, son acomodación ao castellano. Sí, porque simplemente a partir do século XVI deixou o galego desapareceu dos textos escritos absolutamente, e os únicos fragmentos, digamos, de lingua galega que se conservaron naquele momento foron precisamente os topónimos ou os apelidos. Entonces, tiñan os topónimos e os apelidos seguiron escribíndose segundo a grafía castelá. Xa non había grafía galega, porque desaparecera totalmente o galego. Así que eses iotas, en realidade, ou os igregos tamén, os igregos que había, o igrego de rei, todos eses veñen pola forma de escribir en castelán, non porque sexan herdeiros da lingua medieval, aínda que haxa algunhas coincidencias grafemáticas con el. Bueno, tamén quería comentar unha cousa acerca da documentación. Antes dixen que temos moita documentación histórica. A documentación histórica en galego ou en latín medieval, esas temos bases de datos para consultalas facilmente, o Codolga, o Temilga, é dicir, existen ferramentas para ver como se decía un topónimo no século XIV, por exemplo. Pero hai moitísima documentación desde o XV ata o XIX, o XVI ou XIX, que está maioritariamente en castelán, os textos están en castelán, pero os topónimos aparecen en galego, ainda ás veces con grafías, medio castelán. E toda esa documentación, que é moitísima, esa non está digitalizada, de maneira que os que traballamos con esa documentación temos que ir aos manuscritos e ir buscando os topónimos. Algún día, cando estea todo iso digitalizado, teremos moitísima máis información acerca dos topónimos e da historia de cada topónimo. A ver, algunha curiosidade, Merche? Merche Espiño. Hola, dúas curiosidades. Unha, de 8 días ou así, fomos pola zona de Touro e atopamos un topónimo que eu xa coñecía, pero que era Valladolid, non? E entón, realmente, chamoulle máis atención a xente que ia comigo, porque eu xa o vira outra vez. E logo estivemos no Caurel esta fin de semana e atopamos un topónimo que era Paderne, entón a xente coa que iba dixeron: ai, Paderne, isto está ali cerca de Betanzos e non sei que, non sei canto. Entón, era simplemente, aproveitando isto, pois si podes explicar. Este topónimo Valladolid, hai outro Valladolid nas aforas de Ourense, e fan referencia a sede do Poder Xudicial no antigo réxime. No antigo réxime, non, antes de cando era Valladolid a capital antes de Madrid. No caso concreto deste Valladolid que dixen Touro, non sei, pero o de Ourense ten que ver cunha sentenza da Real Chancalería que obriga a que o camiño real se desvíe, para que non tiña que pasar por unha jurisdicción que era señorío, vamos, que tiñan que pagar peaxe. Bueno, pois hai un litixio e finalmente
en Valladolid sentencian que se cree un camiño xusto pola fronteira entre as dúas jurisdiccións para que non paguen peaxe, e esa pasou a chamarse Costa de Valladolid, o camiño de Valladolid, e logo creáronse ali vivendas, naceu así. Entón este outro é moi probable que obedeza a mesma razón. Igual que hai, cando eu andaba traballando no topónimo no nome da Coruña, tamén era un obstáculo para un atranco para o camiño cara onde me encamiñaba, a existencia dun topónimo, creo que en Santa Comba ou por aí, a Coruña, ata que descubrín que tamén tiña outro nome, pero a Real Audiencia tamén nun litixio sentenciou que ese lugar tiña que pasar a non sei que, vamos, deixou de ser propiedade de quen era e pasou a outros. Na zona empezaron a chamarlle a Coruña porque era por unha referencia ao poder xudicial. Sí, ás veces hai rarezas. Tamén hai un topónimo que chama Chicago, comentamos antes as Alpuxarras, Pernambuco, Exito, bueno, pero Exito non é por un eco do país africano, senón que é por unha advocación religiosa, bueno, por San José e a Virxe, polo camiño de Exipto, o camiño da Virgen pura de Egipto para Belén. Tamén hai, bueno, sí, moitos deses. Paderne, bueno, como é sabido, ou polo menos para quen se dedica, moitos destes que acaban en E, veñen do xenitivo de un nome persoal que acababa en I. Hai un nome persoal paternus, e máis, na epigrafía latina da Galaequia é un dos nomes máis frecuentes, paternus e maternus. Porque eran bastante frecuentes os nomes de persoa que facían relacións familiares, e iso tense posto en relación coa influencia dos manes, dos deuses familiares, que aquí na Galaequia eran moi importantes, non? Por iso se pensa que era frecuente ese nome persoal. Non é que se pense, que na epigrafía aparece moito. Paderne, entón hai ese Paderne que é un concello na comarca de Betanzos, hai outro Paderne que chaman Paderne de Allariz, ese de Allariz é para distinguilo deste outro que é concello, pero non é raro, é relativamente común. Sí, non, é que se repiten, e o Pedre que dis de Terra de Montes é o xenitivo do nome Petrus, de maneira que queda ao lado de Viascón. Ora veu a cabeza unha cousa, porque en Viascón tamén teñen unha... Viascón seguramente ven de Velasconi, un nome persoal, Velasco, pero ali a cousa popular ten Viascón, digo popular, Viascón de vía ascóndita, camiño escondido. Esta non pode ser, é dicir, chamámoslle así, esta non pode ser popular, esta ten que ser, pois, é unha invención erudita de algún cura, ou de extramundi tamén. Non, pero esa pode ser alguén que ve fora do mundo, só aparecido, porque vende un nome persoal Astramundus, é dicir, nada que ver con fora do mundo, pero esta de vía escóndida, que ás veces hai, nos chamamos de etimoloxías populares, pero moitas delas non son populares, isto é, alguén que sabía latín que se meteu aí a explicalo, porque as populares máis ben proceden do modo que comentei antes, fragmentan en pedazos, bueno, e logo outras que son cómicas o mellor. Non sei se alguén coñece, hai un libriño de Xosé María Álvarez Blázquez, asinado con pseudónimo de Celso de Bayón, non asina co seu nome, pero é un libro coñecido, aquela colección O Moucho, que se titula Os nomes dos lugares. É unha colección de etimoloxías destas de carácter popular. Algúnas son humorísticas, é dicir, a propia xente que a conta sabe que non é a explicación do topónimo. Non sei se é coñecida esta de que vai un fulano a pedirlle a man da filla do conde de Maceda, de conde de Maceda, vai pedir a man, o fulano que lle vai pedir a man chamase Castro. Esta información hai que dala previamente, non? Porque o conde, que tiña máis dunha filla, respondelle Castro, cal delas? Non sei se é coñecida a conta.
Pero teñen a súa graza, estas son medio disparatadas, pero imaxinan un acto inaugural onde alguén pronuncia unha frase que queda aí consolidada, é unha rareza. Bueno, digo, ás veces producen risa, pero son moi interesantes que eu saiba, fora dese traballo de Álvarez Blázquez, ninguén se preocupou de recollelas. Sí, estas están recollidas, digo, que eu saiba non se fixo ningún traballo sistemático de recollida deste tipo de... Sí. Moralejo menciona o traballo de Álvarez Blázquez. Bueno, Moralejo tiña as súas dúas versións de todo, porque tamén decía que eu chamome... Susana, perdona un segundo, espera que che pase o micrófono. Non, pero que de Pereira facía ben en vacilar. Sí, pero vacilaba porque chegaba a decir que tiña dous orixenes, catalán e exipcio. Pere, nome moi común catalán, e Ra, deus exipcio, Pere e Ra. Non me entra na cabeza que fose Moralejo quen dicíais. Eu penso que o vexo máis como de Juan José, que o seu fillo, que foi como contou. Seguramente para tomarse o pelo. No, claro, evidentemente, non? Efectivamente, ese ditongo de Pereira pode ser occitano tamén, Pereire, tamén hai... Sí, o de occitano. Pero que acabasen a sería máis difícil. Pero eu pensei que vacilabas, porque ás veces os derivados da pera, de Pereira, ás veces confluen cos derivados de pedra. É dicir, que un topónimo Pereira pode ser un antigo Pedreira. Habitualmente é un fitónimo, fai referencia á árbore, pero do mesmo modo que Pedro ten unha variante Pero, de onde ven o patronímico Pérez, pois o DR de pedra puido pasar tamén simplemente a un R, como de íntegro pasa enteiro, ou de, bueno... O que se refire, perdoa, o de estes nomes como Pereira ou Oliveira ou unha cousa así, que moitas veces o asocian cas xuderías, cos nomes xudeus, é unha fantasía. Non sei se é unha fantasía ou... É unha fantasía, circula moito por aí esa cosa de que tales nomes son xudeus. Primeiro, hoxe coñecemos ben cales eran os nomes dos xudeus medievais. Os xudeus medievais galegos, por exemplo, hai eses censos dos xudeus que fixo Anselmo López Carreira. O que caracterizaba aos xudeus na onomástica non eran precisamente os apelidos. O que os caracterizaban era que usaban nomes, o primeiro nome, da tradición bíblica que non eran habituais entre os cristiáns. Pero polo apelido, é dicir, Salomón Pérez, xudeu, ou Abrafán, ou eses, o que os delataba como xudeus era a onomástica persoal, porque a onomástica familiar era idéntica a dos outros. O que sucede isto é en toda España, é que circulou un mito por aí. Bueno, primeiro, como hai documentación judicial relativa a xudeus, pois hai xudeus que eu teño oído dicir Pérez é un apelido xudeu. Pero por qué? Pois a mellor houve algún xudeu que se chamaba Pérez, pero eu creo que non hai no noso territorio ningún apelido que poidamos dicir é un apelido típicamente dos xudeus. Así como os askenazis, por exemplo, teñen o Cohen ou teñen outros que son prácticamente exclusivos deles, os xudeus da península non tiñan apelidos que os caracterizasen como xudeus. Hai un famoso soneto, ou mellor Salomón, hai un famoso soneto de Borges que empeza dicindo: a Barbanel, Farías, o Pinedo, arrojados de España por impía persecución, conservan todavía la llave de una casa de Toledo. A Barbanel, Farías e Pinedo, menciona el tres apelidos. O primeiro, a Barbanel, é máis sospeitoso de mourisco que de xudeu, e Farías e Pinedo non teñen nada que os caracterice como... É dicir, están metidos aí porque rimaban, pero non... Hola, bueno, eu faría dúas preguntas. Unha era si toda a toponimia que hai de leiras agraria, hai cantidad de toponimia agraria,
si se pode conservar, porque coa concentración parcelaria antes había tantísimas leiras, todas tiñan o seu nome, e agora, o sea, feita a concentración non queda nada. Si existe a posibilidade, o sea, si iso témolo pervive todavía, si podemos guardar. Bueno, pois isto é que non parece que é unha resposta de optimismo barato, pero a diferenza do que sucede con outros campos do patrimonio, que polo uso se desgasta e hai que facer un investimento para a súa conservación, o patrimonio toponímico, canto máis uso se lle dá, máis fortaleza ten. De maneira, e non require gasto, simplemente é usalo, de maneira, efectivamente, a concentración parcelaria pois concentrou moitos topónimos, é certo, pero a calquera territorio podemos seguir usando, é dicir, seguir denominando co nome, porque é unha etiqueta asignada a unha parte do territorio. Non estorba, non molesta, basta con querer usala. Quero dicir que, a diferencia de outros elementos do patrimonio, a toponimia depende da vontade da xente. E se nós queremos usalo, claro, un pode pensar, a realidade modifícase por completo, se un sitio se chama, acabo de lembrar un detalle de, isto ten que ver coa cousa forestal, porque antes falouse da fitotoponimia, recomenda o padre Sarmiento, no seu onomástico etimológico, máis na obra de 600 pregos, di, Abeledo, lugar de avellanos, si no se sabe que plantar en el lugar, plántense avellanos y verá que bien se dan. Bueno, pues, ás veces este tipo de... Bueno, quería comentar, decía acerca do patrimonio. Pode mudar a realidade, pero a designación do lugar pode seguir sendo a mesma, porque é simplemente unha etiqueta. Eu, con frecuencia, nestas diatribas contra a toponimia conmemorativa e honorífica, porque hai xente que di, cambia a realidade, pois cambiarán tamén os modos de denominalo. E sempre me ven á cabeza o nome das portas da cidade de Santiago, Porta da Mámoa. Continúa chamándose Porta da Mámoa séculos despois de desaparición das portas da muralla e a saber cantos séculos despois da desaparición da Mámoa que motivou ese nome. Pero o nome pode continuar cumprindo a súa función. É dicir, continúa sendo Porta da Mámoa, xa nin é porta, nin hai mámoa. Pero a denominación dos lugares... Sí, eu digo porque a veces nas aldeas non quedas a nadie. Entonces, esas leiras que teñan un nome, pois que se perda, non? Digo por ese motivo, era por eso, nada máis, non? Sí. Porque, claro, hai nomes pero preciosos e todas as leiras normalmente teñen un nome. Entonces, claro, tes razón, ti continúa aí, pero se non hai ninguén que o nomee así, entón non temos nada, non? Si existe en algún lugar, non por escrito, si despois de que pasan os mapas de concentración parcelaria de como eran as leiras e como se chamaban a como ora están na realidade, si nas aldeas non vive ninguén, e logo os poucos vellos que hai, claro, poden nomealos, pero logo os que siguen, pois aí estaba, esa era a pregunta, si os temos en algún sitio. A ver, hai moita documentación escrita que mesmo desaparecendo, porque é certo que na actualidade están desaparecendo os informantes, pero non só porque a xente abandone os lugares onde residía, porque mesmo nos lugares onde continúa vivindo a xente, o que se abandonan son os modos tradicionais de vida, o cultivo das terras. Con algúns alumnos fixen un traballo para intentar facer unha cata en que medida se perdía de xeración en xeración dentro dunha mesma familia o número de topónimos. Foi fundamentalmente na península de Morrazo, dividíamos en cuadrículas próximas ás vivendas onde logo se facían as entrevistas de 2 e pico por 2 e pico kilómetros, unha área moi pequena, onde había entre 15, 20, 30 topónimos, e dentro de cada familia recollemos por separado a información que nos daban os avós, xente de máis de 60 anos, xente entre 40 e 60 e xente de menos de 40, e os resultados eran onde os maiores nos daban, mellor,
dos 60 topónimos que nos, ou 30 topónimos que nos tiñamos recollidos, pois aproximábanse aos 30 moitos. Os fillos, ao mellor, daban a metade, e o peor é, na xente máis nova, que ás veces denominaban toda a área xa nin siquiera con un topónimo da zona, usaban referencias detrás da Renault e cousas así. Xa nin siquiera tiñan un dos nomes. É dicir, estáse perdendo moito na propia transmisión. Pero xa digo, así como hai outras cousas que nos parecen máis graves, o uso da lingua ou outros, o dos topónimos é asignarlle etiquetas ao territorio, eso pode ser así. É dicir, o nome, se hai unha boa cartografía, nós podemos asignar os nomes aos lugares. É dicir, hai outras cousas que se están perdendo que teñen máis dificultade. Eu creo que a toponimia podemos... A respecto disto, creo que é interesante nomear a aplicación Galicia Nomeada. Eu non sei se a coñecedes, convidamos vos desde aquí a que entredes no móvil a abrir a aplicación Galicia Nomeada, porque a ou no ordenador. Ou no ordenador. Que se ve máis grande. Sí. Pero a función desa aplicación, que é unha plataforma colaborativa que herdou o antigo proxecto Toponimia de Galicia, pretende precisamente paliar no posible esa perda acelerada de toponimia que estamos sufrindo. Entón, con esta Galicia Nomeada, calquera de nós podemos rescatar do esquecemento aqueles topónimos, polo menos os da nosa infancia ou os das nosas vivencias primeiras, non? Primeiras ou últimas. Pero, quero dicir que é para iso. Así que, cando falamos de aquí, xa podedes ir mirando e anotando todos aqueles, porque é a única forma viable de conservar todo ese patrimonio que se está perdendo aceleradamente. Ahora que falas das nosas vivencias, quero comentar unha cousa particular que teñen os nomes propios, que non... Os nomes propios, entre eles os topónimos, pero, bueno, porque a toponimia é unha das ramas da onomástica, e a onomástica é a disciplina lingüística que se ocupa dos nomes propios. Os nomes propios son unha rareza dentro do sistema da lingua, porque, como é sabido, todo signo lingüístico, toda palabra ten un significante e un significado. Os nomes propios teñen a particularidade de que o significado, aínda que sí que existe, non funciona, non importa. O significado desaparece. Se alguén ten, nunha destas xornadas que facemos de onomástica todos os anos en Pontevedra, falou alguén con criterios de neurólogo, de que a memoria dos nomes propios almacénase nun lugar distinto. Non sei se alguén podedes buscar en internet, hai moitos exemplos destes de un experimento que consiste en presentarlle a 5 persoas, 10 persoas que non viron nunca, cada unha dille como se chama, que profesión ten, de onde procede, de que estado de América procede, non que vin eu tal, e máis como se chama, que profesión ten, de onde procede, non sei cal é outro dato, que idade ten. Explícanlles a cada un do experimento, presentalles a esas 10 persoas, e logo, cando as volven sacar, a profesión lembran a profesión de 8 de cada 10. A idade lembran tamén, non sei que. O que menos se lembran son os nomes, porque os nomes son unha especie de información illada que non ten, por decirlo así, non ten onde anclarse. Entón, isto constitúe unha rareza. Por exemplo, os romanos, bueno, e isto afectanos a todos, unha persoa que se chame Dolores, a xente nin siquiera pensa na palabra dolor que ten no uso común, a pesar de que son exactamente coincidentes. Os romanos chamabanlle Claudio a un fillo, nin lles pasaba pola cabeza pensar que o fillo era Claudio, significa coxo. Primeiro, nada máis nacer, non sabían se era coxo ou non. Pero é que non asociaban, sendo a mesma palabra, non asocian a palabra ao significado que ten. Bueno, pois precisamente por esta cousa convértense en realidades lingüísticas moi singulares. E teñen, ademais, moito que ver coas nosas experiencias, precisamente por esta ausencia de significado.
cando se fan esas cousas, ás veces a prensa fai unha entrevista, preguntanlle a 50 persoas a palabra máis bonita do idioma galego, ou a palabra... A xente tende a responder, ou a palabra que lle parece que está máis cargada de... A xente tende a responder o que eles pensan que a outros lle parecerá que é a palabra... Porque se un tivera que dicir cales son as palabras que máis nos afectan, un diría nomes propios, nomes da xente que queremos, nomes dos lugares das nosas vivencias, serían os nomes propios. Porque os nomes propios, precisamente, cárganse dunha intensidade emotiva. Eu, moitas veces, cando falo desta cousa da toponimia, conto unha anécdota, os que xa estades fartos de oírme, disculpádeme porque vou contar outra vez. Collendo un taxi, indo da cidade de Vigo ao meu traballo, que está a facultade está no monte, entón, non sei que pasou, eu non podía ir no coche, bueno, collen un taxi, vou no taxista e vexo que ten ali un imán destes que teñen unha silueta dunha igrexa, bueno, descubrín que era a igrexa dun santuario que hai en Ourense, preguntei, logo este é do Mundil? Cando oíu que lle recoñecía a igrexa, a parroquia, xa mirou a min cunha cara, ten estado ali, eu son de Dios, entón, digolle, é de onde? Digolle, as aldeas da parroquia. Bueno, vamos a tomar un café, xa non me quería cobrar a carreira, unha cousa, porque é como se se establecese unha complicidade simplemente por saber o nome. E non é por, vostede sabe de onde sou eu, non, é que ese nome está metido dentro de é dicir, está cargadísimo de connotacións de carácter emotivo. Entón, a toponimia ten esta cousa. Os topónimos que designan os lugares que foron escenarios das nosas vivencias non son etiquetas que denominan o espazo, sin máis. Están cargadísimos de connotacións porque están asociados ás nosas vivencias. De maneira que a toponimia ten iso. E así como hai xente que é máis, bueno, pode reaccionar na cousa da lingua ou do uso da lingua, eu creo que en xeral, cando teño que falar do valor patrimonial da toponimia e estas cousas, a xente sai bastante convencida, é dicir, que non entenden perfectamente como a toponimia é unha especie de marca, bueno, é a marca imposta polos seres humanos, o espazo que ocuparon ao longo da historia. E van quedando aí eses depósitos, o que comentaba antes, non? Falamos de Porta da Mama ou de un lugar que se chame o Rolo ou Pelouriño, de cando castigaban a xente públicamente. É dicir, a toponimia danos información do pasado e mantén a memoria do pasado e funciona como unha especie de testemunho da continuidade, efectivamente. Bueno, algunha outra... Porque que senón non falamos de topónimos. Temos que ir rematando, Tiña unha segunda pregunta. Entonces a última pregunta Veña. vale. Era unha persoa que non pudo vir aquí, entonces me preguntou que preguntara a orixe da palabra do topónimo de Abral. O topónimo? Abral. Abral. Abral, A-B-R-A-L. A ver, bueno, primeiro, supoño que é un topónimo. Se é un topónimo da Galicia oriental... É da Galicia, é da zona de Chantada. Bueno, porque pode ser un abelanale, é dicir, pode ser o mesmo que un abelar ou abelal, porque hai zonas onde o abel... Por iso decía oriental. En zonas máis orientais de Galicia, a abeleira é abraira. E no Bierzo é abraira tamén. Zonas un pouco menos máis cara aquí xa é abelaira, e pola zona de Chantada empezan a deixar de ser abelaira e empezan a ser abeleira. De maneira que é probable que sexa un fitotopónimo relacionado coas abeleiras, que, por certo, era un árbore, basta ver a toponimia, moitísimo máis común do que poidamos pensar hoxe, moitísimo máis común, porque está a toponimia galega chea de abelairas. E non só temos un derivado do nome abelanaria, que é o que dá iso, ou abelanale, que é o que daría ese abral. Non sei, estou respondendo, habería que buscar, pero
ten pinta. Ten pinta, primeiro, se acaba en al, ten pinta de ser un colectivo en ale, en latín ale, pero bueno, pode non serlo. Non sei que iba a dicir algo das abeleiras. Que das abeleiras non só temos, que isto non se sabía antes, os romanos empezaron a chamarlle abelana, ou nux abelana, noz de Abella, por unha cidade italiana, Abella, de onde producían as abelás máis comercializables, porque tiñan un tamaño máis grande. Pero na toponimia italiana, os derivados da abeleira, os topónimos que fan referencia a Abelá, non son derivados de Abelana, porque ese nome en latín é un nome relativamente tardío. Son derivados de Corylus, que era o nome antigo que tiña. O nome científico das abelás ainda hoxe é Corylus abellana. Bueno, pois, en francés, a abeleira chamase couturier. Couturier, que é o mesmo, é corillari, é dicir, é derivado de Corylus. Pois nós pensábamos que non tiñamos un destes, si, chamase noisette tamén, se é o que se me habéis preguntado, un diminutivo de noz, pero a abeleira ten ese outro nome. Temos un lugar chamado Cualedro, que aparece documentado no século XII como Coriletu, é un colectivo en Edo de Corylus, o antigo nome latino das abeleiras, antes de que as abelás empezasen a difundirse como alimento do exército romano e pasaran a chamarse con un derivado desa cidade chamada Abella. Tremendo. Podería ser, bueno, en principio non sería absolutamente inverosímil, pero creo que os que traballaran eso, creo que o asocian a un termo en portugués é vivo, courelo, courela, vendo latín quadrello, e creo que son divisións territoriais. Falo, bueno, non é inverosímil esa outra, que digo, en principio, pero creo que quen traballou que vai por outro lado. Ben, pois damos por rematado aquí. Xa sei que hai varias preguntas por aí pendentes, pero igual a saída hasta podedes Sí, poñome por banda un ou outro e preguntarlle. Bueno, agradecemos...